Todas temos a mesma historia. É un espectáculo sobre a condición da muller. As mulleres levamos moitos anos loitando pola nosa liberación, pola igualdade de dereitos co home, a igualdade social, a igualdade sexual. Pero está ben saber de onde vimos e, sobre todo, cara a onde vamos. Ao coñecer a historia destas tres mulleres: Maruxa, María e Meli. Avoa, nai e filla. E a mí como marido que non me gusta nada, nadiña de nada. E o protagonista absoluto deste espectáculo sobre a muller é o home. Despois de todo, soamente son unha muller.